Bueno, vamos a ver, eu tentarei simplemente facer dar algúns brochazos a respeito da miña visión do que significa do que é o movimento chamado dos indignados ou do 15M, non? Pero moi brevemente para que haxa lugar a non só as outras intervencións, sino tamén a que haxa efectivamente un coloquio ou un debate, se queredes. Bueno, eu parto da base de que a diagnose que fixo Paco Sampedro para min é perfectamente asumible, asúmoa, non? O que fundamentalmente é a diagnose do movimento. Por lo tanto, estou de acordo en que as descalificacións formuladas non só dende a dereita social e os estaribéis políticos da dereita máis reaccionaria, senón, lamentablemente, pois dende organizacións ou órganos de expresións de organizacións da esquerda, cando menos da esquerda nominal, pois isto é a contracrítica que fixo Paco Sampedro. Eu coincido, non? Fundamentalmente. E coincido nunha cosa moi importante, que é a deturpación do uso do contido semántico dos significantes, ou se quere decir de outra maneira, das palabras, en canto términos, en canto significantes, non? Por exemplo, pois que ese pequeno burgués, etc. Eses contidos é moi grave cando se deturpan, cando se pervirten, cando se manipulan, pretensamente dende a esquerda, porque se está a cair nalgo que do máis desastroso, do máis corrosivo que leva practicando a dereita máis ultramontana, a dereita máis dura. Primeiro, xa nos anos 30, na época dos fascismos, e hai libros, estudios sobre precisamente esa maneira de formar o léxico, ou a dereita actual. Calquera que teña visto os pasquíns, eses cartaces, co individuo ese que eu dixo unha vez no Parlamento de Galicia que o problema dele era que non tiña lingua, que tiña un bistec na boca, que popularmente en cambio coñecido como el señor de los hilillos, aínda que non se lle teña recordado aos cidadáns a súa mentecatez, non? Cando foi a traxedia do Prestige. O tipo que, naturalmente, en vísperas das eleccións de 2004, cando se produce a traxedia Atocha, saian dicindo co infundio, non, de que fora ETA mentindo, verdade, de esa maneira tan tremenda. Bueno, pois ese cartaz con ese individuo, que non quero dicir o nome, pero xa sabedes que MM pode significar tamén mamón, pois non estaría mal, que puña súmate al cambio. Non sei se sería o cambio na bolsa de Wall Street. E sumar é moi significativo, non? É dicir, aí hai un trasfondo de traición, non? Súmate, ou súbete al carro, tal. Pero cambio, claro, non? A deturpación, a prostitución da palabra, unha palabra que significa o cambio histórico cara adiante, non? E non o cambio cara atrás, por lo tanto, a reacción e a involución. Bueno, pois, dito isto, eu coido que para comprender correctamente o que significa o movimento dos indignados, ou se queredes, o momento de indignación cívica, expresión de indignación, e nalgúns dos casos, nalgúns dos espacios sociais, en algúns dos territorios onde tivo lugar a súa traducción en momento de rebelión, e non só de expresión de indignación, e penso, por exemplo, en Grecia, ou penso en Islandia, ou penso, pois, evidentemente, en países do Magreb, do Marrec, pois hai que ter, en primeiro lugar, en conta que estamos no final dun ciclo histórico a 4 niveis. Primeiro, un ciclo histórico nos ciclos de hexemonía do sistema. Estamos no remate, na fase final, do declive dunha hexemonía que é da hexemonía establecida, instaurada e consolidada no período de entreguerras, entre a guerra do 14-18 e a Segunda Guerra Mundial do 39-45, que é a hexemonía
dos gringos a xeronía norteamericana, o sea que converte definitivamente por ese período en metrópolis imperial absolutamente indiscutível ao poder norteamericano, non? Estamos nunha fase final. O que pasa é que as fases finais de declive de hexemonía no sistema mundo ten unha característica importante que deriva en caos sistémico, e estamos a vivir un caos sistémico. Esa é a miña convicción. O caos sistémico supón naturalmente que incluso o poder hexemónico actúa de maneiras impropias da súa hexemonía. Por exemplo, cando o Imperio Americano, cando o poder do Pentágono, etc., ten que actuar como os gángsters de Chicago para resolver problemas, o caso Bin Laden, ou que fixeron en Libia, non? Pois é significado de que xa non funciona a hexemonía correctamente, non? Xa non funciona, eso sálese das pautas. Bueno, por tanto, hai un caos sistémico. Segunda cuestión, final dun ciclo histórico a nivel europeo, a deturpación total do proxecto inicial de integración e artellamento europeo a nivel económico e a nivel político, que significa a conversión de todo eso nunha Unión Europea que é simplemente unha unión económica e sobre todo unha unión monetaria, e ademais con un modelo ultraliberal dentro do Tratado de Maastricht hasta agora. Eso está capoute, acabouse, é absolutamente inviable. Entón, temos tamén o remate dun ciclo histórico que arranca, digamos, do Tratado de Roma e sobre todo da fase en que se dá o salto do Tratado da Unión Europea con todo o que xa sabemos. Ese é outro, e o contexto Unión Europea. Terceiro lugar, no contexto do Estado. Estamos ao remate do ciclo aberto pola chamada transición, polo tanto, polo fraude político cociñado dende arriba, dentro o Pentágono, a socialdemocracia alemana ou a internacional socialdemócrata, verdad? De frustrar, de estafar, de defraudar, de roubar o proceso constituinte de creba democrática que se dá no tardo franquismo no ámbito do Estado español, cos motores dos nacionalismos emancipadores, o motor da loita de clases e do combate do proletariado das clases traballadoras en conxunto, e da loita cívica, verdad? Da loita cívica polos dereitos e as liberdades. Bueno, pois eso está rematado. Por lo tanto, estamos ao remate da segunda restauración borbónica en 100 anos. 150, pero estamos máis ou menos á altura do que para a primeira restauración borbónica son os primeiros decenios do século XX. E finalmente estamos ao remate dun ciclo histórico tamén na Galiza. A proxección de todo ese proceso coa fórmula da reforma política, a reforma do irreformável, como dicen sempre, un regime democrático imperfecto pode reformar para perfeccionarlo, pero un regime antidemocrático fascista como franquista non é reformable. Bueno, pois coa fórmula o sucedáneo, que significar os estados e autonomías, estamos nunha situación en que das nacións sin estado, que inicialmente se deron estatutos de autonomía de primeiro rango constitucional, aínda que despois se equiparou todo, pois en dous casos eso está acabou por digamos por colapso. Ese corsé colapsou, no caso de Euskadi, no caso de Cataluña e un outro caso por inanición, que é o caso de Galiza, onde, por lo tanto, as institucións autonómicas foron ocupadas por inimigo para utilizar absolutamente rebus. E xa a ocupación do San Caetano polo que eu chamo frijol, Núñez Frijol, porque me nego a chamarlle Feixó, porque el non quere, e porque Feijóo en galego non existe, sería en español, sería Frijol. Bueno, pois isto significa o remate deso. Eu coido que iso, combinadamente, a que leva? Leva a unha disociación casi esquizoide entre o que en términos grandes sería sociedade civil e sociedade política. Por lo tanto, se a sociedade civil é o lugar onde se dan as dialécticas de confrontación, de contradición, que se resolven entre os distintos grupos, clases sociais, espacios ideolóxicos, en forma de resultantes que se proxectan na sociedade civil, na sociedade política, na instancia política, a rotura
das pontes entre eses dous níveis dá lugar a un colapso a súa vez e dá lugar, por tanto, que tantas veces temos escoitado o desprestixio absoluto das institucións políticas, a perda de ao máis mínimo elemento de funcional da democracia representativa, nin siquiera no plano formal xa funciona, etc. etc. E, polo tanto, dá lugar a que, en principio, o peso do aparato de Estado, cosas pontes rotas pero que pesan en riba da sociedade civil, esmagan, disuaden, afogan, hasta que xurden, evidentemente, fenómenos eruptivos que axurden en focos determinados e chega un momento en que reventa nunha erupción moito máis clara e máis patente. Bueno, e esa é para min a índole do movimento do 15M. É a expresión máis ampla, máis polimorfa, máis magmática do reventón desas pulsións, porque non pensemos, eu digo o mesmo que cando se dixe, cando foi o fenómeno Nunca Máis, verdad? Fora de Galicia decíase, vaya, parece que Galicia, ese país de vacas e de habitantes máis mansos que as vacas, parece que agora se rebelan. Non, esquecían que en Galiza nos decenios dos 80 e dos 90, pois as folgas nacionais e xerais había 3 ao mellor en 3 anos, que non as había en outras partes, que o tecido cívico, político e social de organización da ciudadanía estaba aí e estaban pelexando, sexa polos montes veciñais, sexa polas rías, sexa polo que fose, ou as loitas obreiras constantemente, non? Ou intermitentemente, e de súpeto o que pasa é que hai un detonante que dá lugar a que todo eso se articule e emerxa, non? Nunca máis non sería posible se ese tecido non existese esas dinámicas de loita. Bueno, pois algo parecido ocurre co que é o 15M, coa diferencia que os protagonistas son fundamentalmente xente, en primeiro lugar, primordialmente xente moza, e en segundo lugar, primordialmente xente que está absolutamente defraudada do funcionamento dos aparatos organizativos, tanto estritamente políticos, no sentido partidario, como, e por tanto das institucións políticas, como dos aparatos organizativos de clase, os sindicatos, digamos, convencionais. Podemos poñer nomes, e non fai falta, non? Sindicatos que a base obreira leva tempo denunciando que se están traicionando constantemente porque pactan o que non se pode pactar. Isto é para min o característica primordial. E finalmente, por abreviar, non? Terceiro elemento. Pero isto constituye que índole ten ese, aparte dese carácter de erupción, non? Que por lo tanto magmático, moi espontaneísta, pero que axiña vai cristalizando en enunciar non só reivindicacións concretas, senón en facer pouco a pouco enunciados que son antisistémicos. Eu comentaba nun artigo no Brán, non? De que na manifestación do 19 de xuño, en Santiago de Compostela, aquela consigna que tantas veces levamos escoitado, con este goberno imos de cu, e poñernos de costas e camiñar a recu, pois non era con este goberno imos de cu, con este sistema imos de cu. É un salto enorme. Pero, o que vou é a que, de momento, no que consistiu foi na activación deses sectores de ciudadanía para expresar e facer patente a súa indignación e para facer denuncias, pero non deu o paso de convertirse en rebelión, mentras que, por exemplo, o proceso dos últimos 2 anos en Grecia sí que se convertiu en rebelión. Un combate constante, por exemplo, a desobediencia civil, de non pagar autopistas, de non pagar, incluso non pagar impostos, etc., etc., de empezar a exercer actos contra o sistema, eso en Grecia deuse. Por eso o sistema tivo que chegar a pegar un golpe de Estado financiero, político, e cargarse calquer forma de goberno mínimamente representativo, no sentido polo menos formal, e poñer directamente a gran plutocracia financiera mundial ali a presidir un goberno, de acordo? Entón, porque é moito máis perigoso, porque era realmente unha revolta. Ou o caso do pequeniño país que é Islandia, onde en cambio triunfaron, verdad? E o único país onde os banqueiros responsables están no trullo, procesados e metidos no caldeiro, non? Mentres que aquí non está ningún dos que podes poñer vos nomes, e xa non digamos o botín de botín, e xente polo estilo.
Bueno, que por certo é o primeiro pobo, a primeira sociedade e o primeiro aparato de Estado que deu o paso de recoñecer a Palestina. Acaba de facer os islandeses, que son un conxunto de cidadáns que non superan, non se chegarán á poboación da cidade de Vigo. Bueno, entón, esa é a situación actual en conxunto, e máxime nas nosas latitudes, ámbito do Estado español e Galiza moi en concreto. É, de momento, un movimento que expresa a indignación, que formula acusacións e denuncias e comeza a formular concrecións de cales son os puntos primordiais do que está mal. Pero falta o paso de que eso se convirta en rebelión. E falta o proceso que esa conversión en rebelión organizadamente, cristalizando no enunciado de alternativas de solución a proxectar no combate na sociedade política, na zona civil, se convirta nunha forma contemporánea de revolución. Esa é a miña visión do estado de cousas actual.